Moi bons días. Iniciamos o pleno extraordinario do mes de xullo. Por ser extraordinario non hai acta, borrador de acta anterior. Pasamos ao punto número 1, expediente 4402 do ano 25. Vai a salir, Poli, porque é parte interesada deste punto. Bo día a todos e a todas. Bueno, non está o secretario, entón, Juan posiblemente non poida contestar, pero tiñamos unha cuestión de orden, sendo en pleno extraordinario, se pode incluir o tema da Comisión de Honores e Distinciones? Era un pouco a pregunta que tiñamos. Si entendemos que sí, porque se fai a comisión e a comisión incorpora ao pleno directamente. É como unha informativa, exactamente, en funcionamento é como unha informativa. Extraordinario ten informativa de pleno, eso o que eu falei anteriormente co secretario. Non sei se Juan pode ratificar ou non, pero funciona como unha informativa, exactamente igual. É unha informativa desdoblada, digamos, especial, pero informativa. Como digo, o expediente 4402 do ano 25 é unha parcela sobrante. Tú ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Trátase dunha parcela sobrante en Medialdea Belesar. Visto o informe conxunto de Secretaría e Intervención, propoñemos ao Pleno da Corporación, previo ditame favorable da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar a solicitude presentada por Mariano Sánchez Brunete, Alija, en representación de don Policarpo Vilar Misa, polo que se solicita a declaración como parcela sobrante dunha parcela de titularidade municipal para posterior venta directa da parcela. Toda vez que, a vista do informe técnico obrante no expediente, porén, entendo que o que procede neste caso é a corrección das aliñacións establecidas no PEXOM mediante o procedemento regulamentariamente establecido, xa que declarar parcela sobrante terreos que na actualidade son dominio público do Camiño da Costa do Xeño xeraría un estreitamento que o deixaría intransitable. Non quedan acreditados os extremos de oportunidade e legalidade e do informe conxunto de Secretaría de Intervención se informa desfavorablemente. Segundo, dar traslado deste acordo ao interesado mediante a notificación do mesmo con o réxime de recursos aplicables. Moi ben. Don Carlos Gómez. Moitas gracias, bo día a todos e a todas. Vamos como sempre, vamos a votar a favor da proposta dos informes técnicos e, polo tanto, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Don Diego Pereira. Sí, de igual xeito, informes favorables, votamos a favor da proposta. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade, ca ausencia de Policarpo Vilar. Pasamos ao seguinte punto do día, punto número 2, expediente 2995 do 26, e presentamos o Plan Digital 2026 que o vai a discutir David Misa. Buenos días a todos. Hoy la propuesta que hoy traemos a pleno tiene por objeto aprobar la adhesión del Concello al nuevo convenio de colaboración entre el Ministerio para la Transformación Digital y de la Función Pública y la Xunta de Galicia, con el fin de acceder a las soluciones básicas de administración digital que nos proponen. Su principal objetivo es mejorar la eficiencia administrativa mediante una administración electrónica interconectada, incrementar la transparencia y la participación ciudadana, ofrecer servicios digitales más sencillos, intuitivos y accesibles y reforzar la seguridad jurídica en las relaciones entre la ciudadanía y la administración. Todo ello responde al objetivo de prestar unos servicios públicos de mayor calidad, orientados a las necesidades de los vecinos y de las empresas, impulsando también la incorporación de las tecnologías de la información y la digitalización a los procesos administrativos. Ponemos como ejemplo de este convenio la inclusión en la red SARA, que es un conjunto de infraestructuras de comunicaciones y servicios básicos que conecta las redes de las administraciones públicas españolas e instituciones europeas, facilitando el intercambio de información, ya que su finalidad es que las administraciones puedan intercambiar datos y prestar servicios electrónicos entre sí de forma segura, ¿vale? Evitando que los vecinos
tengan que aportar documentos que ya obran en poder de la Administración. Esta red también se ocupa de realizar el mantenimiento de partes tan importantes como el registro electrónico, la firma electrónica y los sistemas de identificación como clave, entre otros. ¿Por qué es importante para nosotros la realización de este convenio? Pues nos permite acceder a soluciones básicas de administración digital que ofrece el Estado, lo que nos supone un ahorro de costes, nos evita desarrollar soluciones propias y facilita el cumplimiento de la normativa sobre la administración electrónica. Por ello, proponemos al Pleno la aprobación de la adhesión del Concello al convenio de colaboración entre el Ministerio para la Transformación Digital y de la Función Pública y la Xunta de Galicia para la prestación conjunta de estas soluciones básicas de administración digital. Muchas gracias. Don Carlos Gómez. O Partido Socialista vai votar a favor. Don Iago Pereira. A favor tamén. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Punto número 3, expediente 3345-2025, unha adenda a un convenio xa firmado con a Diputación de Pontevedra. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Ben, como di o señor alcalde presidente, trátase de unha adenda de máis renovables, co cual, a vista do informe conxunto de Secretaría e Intervención, propoñemos ao Pleno da Corporación previo ditame favorable da Comisión Informativa de Asuntos Plenarios a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a adenda o convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra, Provincial de Pontevedra e o Concello de Baiona para levar a cabo dentro do seu término municipal as actuacións recollidas no proxecto IDAE Concellos máis renovables 2 ao obeiro da primeira convocatoria do Programa de Incentivos de Proxectos Innovadores de Enerxías Renovables e Almacenamento, así como a implantación de sistemas térmicos renovables e enerxías renovables innovadoras, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea Next Generation entre o Concello de Baiona e a Deputación Provincial de Pontevedra, segundo designar a todos os efectos como responsable do Concello no presente expediente a don Jesús Vázquez Almuíña. Terceiro, trasladar o presente acordo de adhesión á excelentísima Deputación de Pontevedra. Moitas gracias. Ten a palabra don Carlos Gómez. Votamos a favor. Ten a palabra don Iago Pereira. A favor tamén. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Punto número 4, expediente 2930 do ano 26, son os festivos locales para o ano 27. Propoñemos o Pleno da Corporación, previo dictame favorable da Comisión Informativa de Asuntos Plenarios, a adopción do seguinte acordo. Establecer como días festivos locais para o ano 2027 os seguintes. 16 de xullo, día da festividade da Virxe do Carme. 27 de setembro, San Cosme e San Damián. Segundo, dar traslado do acordo adoptado á Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade para a súa constancia e publicación nos boletíns oficiais correspondentes. Moitas gracias. Don Carlos Gómez. O Partido Socialista abstense. Don Iago Pereira. Ben, outro ano máis, este goberno sigue, incidindo na falta de consenso que houve en outras épocas neste plenario e como estes últimos anos vimos facendo, vamos a absternos por este motivo. Moitas gracias. Procedemos a votación. Votos a favor. Abstencións. Moi ben. Pasamos ao punto número 5, expediente 2936 do ano 26, sobre a reclamación de arquivos, documentación histórica que temos en outras administraciones que foron ali realmente por un tema de restauración. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Trátase da restitución ao arquivo histórico e á Biblioteca Pública Municipal Santi Espíritus da documentación histórica pertencente ao Concello de Baiona que actualmente se conserva no Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra. Trátase de 16 documentos, 14 en soporte pergameo e 2 en soporte papel, procedentes do Arquivo Municipal de Baiona, entre os que destacan diversos privilexios reais concedidos á vila entre os séculos
14 e 17, así como bulas pontificias e outros documentos de singular relevancia histórica. Estes documentos foron remitidos no ano 1983 ao Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra para seren restaurados, catalogados e transcritos, sendo posteriormente trasladados ao Centro Nacional de Restauración Bibliográfica e Documental. Na actualidade, unha vez cumprida a finalidade que motivou o seu traslado e existindo no Concello de Baiona un arquivo histórico dotado das condicións técnicas necesarias para garantir a súa correcta conservación, considérase procedente promover a súa restitución ao fondo documental do municipio. Á vista do anteriormente exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación, previo dictame favorable da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, declarar que a documentación que se cita a continuación forma parte do patrimonio histórico documental do Concello de Baiona en virtude do principio de procedencia e da súa condición de fondo documental xerado pola propia entidade local. A relación que se cita é privilexio do rei Alfonso en Pergameo, privilexio do rei Alfonso de 1320, privilexio do rei Fernando de 1343, privilexio do rei Alfonso sobre a obra de Monteboi de 1345, privilexio de apoio militar á tropa de Portugal de 1375, privilexio do rei sobre carga e descarga no porto de 1389, privilexio do rei Juan sobre limosna ao mosteiro de San Esteban de Cíes, de data 1390, privilexio do rei Enrique de 1393, privilexio do rei Juan sobre Décimo do Mar 1408, poder dos reis católicos de 1509, bula pontificia ao decano tudense de 1598, privilexio do rei Juan, confirmación de privilexios, datado en 1379, privilexio do rei Juan, confirmación de usos e costumes, dado en Madrid no ano 1420, bula pontificia ao convento de San Esteban das Illas Cíes de 1501, Real Provisión de Apertura de Tabernas de 1659 e privilexio do rei Alfonso sobre a Blanquilla, que ten unha data incerta, aunque a posible referencia é do ano 1794. Segundo, incoar expediente para instar a Dirección do Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, así como a calquera outra institución que puidese ter en depósito documentación pertencente ao Concello de Baiona, coa finalidade de que se dicten as resolucións administrativas pertencentes relativas á restitución ao Arquivo Municipal de Baiona, Arquivo Histórico e Biblioteca Pública Municipal Santi Espíritus, da documentación citada no precedente apartado primeiro. Terceiro, solicitar a colaboración técnica do Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra e dos organismos competentes da Comunidade Autónoma de Galicia, así como ao Ministerio de Cultura, para garantir que o proceso de restitución se realice conforme aos criterios técnicos e arquivísticos aplicables, todo elo por aplicación do disposto no artigo 3.1. Cuarto, facultar á Alcaldía a Presidencia para a realización de cantas xestións sexan necesarias para a execución do acordo. Quinto, unha vez restituídos os documentos, se integrarán en la serie documental, privilexios da vila, concretamente na unidade de instalación H24 ou naquelas que técnicamente correspondan, garantindo a súa correcta descripción, conservación e accesibilidade. Muchas gracias, don Carlos Gómez. O Partido Socialista vai votar a favor. Don Iago Pereira. Sí, voto a favor tamén. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Punto número 6 do orden do día, expediente 2717 do ano 26. É unha revisión de tarifas do parking de A Palma. Ten a palabra doña Ruz Álvarez. Ben, como ben dice o presidente alcalde, a petición da empresa poden pedir anualmente esta revisión, tendo entrada en vigor a revisión das tarifas dende o día seguinte a súa adopción polo pleno da corporación, elevamos ao pleno previo dictame da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a revisión de prezos das tarifas do aparcadoiro público da Palma, aplicando o 85% do IPC,
fixado para Galicia no período maio 2025-maio 2026, o que supón un 2,975% de incremento, de acordo co previsto na cláusula 27.3 do prego e o artigo 78.3 da Lei 30/2007, e que supón as seguintes tarifas. Primeira hora, 0,03620 céntimos de euro, IBE do 21% engadido. Seguintes horas, 0,02911 céntimos de euro, IBE do 21% engadido, cun máximo diario de 20,03 euros co IBE do 21% engadido. Segundo, notificar a presente resolución á empresa Acbil Aparcamentos SL con efectos desde o día seguinte á adopción do presente acordo. Moitas gracias, don Carlos Gómez. Un trámite que se fai todos os anos, como ven nas posicións se dixo que, bueno, pois é unha das condicións que iban nos pliegos, polo tanto, imos a votar a favor. Don Iago Pereira. Sí, cumplimento dos pliegos, como cada ano tamén votamos a favor. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. O punto número 7 do orden do día, o expediente 703 do 26, e a adxudicación do que a contratación de la obra de Santa Liberata. Ten a palabra doña Ruzal. Ben, trátase efectivamente da aprobación da adxudicación das obras para a reurbanización do entorno de Santa Liberata, a empresa Proyecon Galicia S.A. por ter a máxima puntuación no procedimento. Neste caso, a actuación salía cun orzamento base de 1.490.505 euros, 9 meses de prazo de execución, e finalmente pois a oferta é de 1.474.850,85 euros co IBE incluído. Elevamos ao pleno como órgano de contratación previo dictame da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Primeiro, adxudicar a entidade Proyecon Galicia S.A. o contrato de reurbanización do entorno de Santa Liberata por haber obtido a máxima puntuación segundo a oferta presentada por importe de 1.218.885 euros, o que lle corresponde por IBE a cuantía de 255.965 euros e 85 céntimos, o que fai un total de 1.474.850 euros e 85 céntimos, co resto das melloras ofertadas. Segundo, dispor o gasto no importe de 1.474.850 euros con 85 céntimos, IVA engadido, co cargo a aplicación número 1532-61900, proxecto 2025007 do Orzamento Xeral para o exercicio 2026, segundo documento contable de RC número 1708 e 7.806. Terceiro, requerir a Proyecon Galicia S.A. a formalización do contrato administrativo que será, unha vez transcurrido o prazo de 15 días hábiles seguintes a aquel no que se realiza a notificación da adxudicación aos licitadores na forma prevista no artigo 151 da Lei de Contratos do Servicio Público. Cuarto, o comezo efectivo da obra non se poderá levar a cabo mentras non se atendan todos os condicionantes previstos establecidos na autorización sectorial de Patrimonio e Arqueoloxía, e se designe o coordinador de Seguridade e Saúde para esta obra. Quinto, notificar o presente acordo aos interesados a efectos do seu coñecemento, facendo constar que contra a mesma poderán interpor recurso especial en materia de contratación, o que se refire ao artigo 44 da Lei de Contratos do Sector Público ante o Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia no prazo de 15 días hábiles que se contarán a partir do día seguinte a aquel no que se remita a notificación da resolución. Sexto, publicar este acordo no perfil do contratante xunto coas actas da mesa de contratación. Moitas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias. Bueno, eu quería facer unha pregunta, porque dentro do expediente hai un apartado que fai referencia pois ao Plan máis Provincia, un documento que non permite abrir.
Entón, a pregunta é, vai haber, a parte que lle toca poñer o Concello vaise facer cargo respecto ao plan máis provincia, non? Digo porque, quero dicir, quedoume esa dúbida porque non se pudo abrir ese documento. Don Iago Pereira. Non sei se... Iago. Ben, vamos a ver, é unha obra na que, bueno, ao final, todos os grupos políticos que estamos aquí estamos de acordo en que hai que levar a cabo. Cando estábamos no goberno así o estimamos e agora o Partido Popular, o novo goberno local, así tamén o estimou. Ben é certo que entendemos que esta obra xa debería estar feita, máis alá das decisións que tuvo o goberno local actual, e por eso nos vamos a absternos. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor. Abstencións. Sabes. Pasamos ao seguinte punto do orden do día. Punto 8, expediente 769 do 2023. É unha prórroga do SAF. Ten a palabra doña Ruz Álvarez. Ben, como ben dice, é unha adenda do SAF, dun contrato de 2 anos que empezou o 2 de novembro do 2023 e que tiña a posibilidade de adenda anual por outros 2 anos, facendo un máximo de 4 anos. Propoñemos ao Pleno do Concello de Baiona que se adopten os seguintes acordos. Primeiro, autorizar a adenda do contrato suscrito pola empresa Idades SL o contrato de servicio de axuda no fogar por un prazo dun ano por importe de 18,22 euros hora, o que lle corresponde un IBE dun 4%, que son 0,73 euros, o que fai un total de 18,95 euros hora, co resto de melloras ofertadas. Segundo, aprobar o gasto en fase contable de autorización e compromiso a favor da entidade Idades SL por importe de 133.340 euros e 80 céntimos, mes de novembro e decembro, con cargo a partida 231.227.992 do Orzamento Xeral para o ano 2026. Terceiro, autorizar o compromiso de gasto para o exercicio 2026 por importe de 666.704 euros, 10 meses, na aplicación orzamentaria 231.227.990, partindo dos gastos facturados no último mes, 66.670 euros e 40 céntimos como previsión. Cuarto, notificar o interesado a presente resolución os efectos do seu coñecemento. Quinto, publicar o presente acto no perfil do contratante habilitado o efecto. Moitas gracias. Ten a palabra don Carlos Gómez. O Partido Socialista vai votar a favor. Iago Pereira. Ben, sin deixar de constar, como facemos sempre, a competencia impropia que isto supón e o desleixo que entendemos que fai ano tras ano a Xunta de Galiza, a pesar de todo, pois non deixa de ser importante dar o servizo, entón nos vamos a votar a favor tamén. Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto número 9 do orden do día, o expediente 2957 do 26 e a modificación de estatutos da Mancomunidade de Valmiñor. Trátase da aprobación definitiva que temos que facer ademais para poder mancomunar o servicio dos taxis, que vai a facilitar poder facelo. Vistos os informes de Secretaría e Intervención,
Propoñemos ao Pleno da Corporación previo ditame favorable da Comisión Informativa do Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar con carácter definitivo a modificación dos estatutos da Mancomunidade de Concellos do Valmiñor co contido que figura no expediente. Segundo, remitir copia do presente acordo á Mancomunidade de Concellos do Valmiñor. Don Carlos Gómez, Partido Socialista vai votar a favor. don Iago Pereira, Ben, un trámite que xa foi discutido na Xunta da Mancomunidade de Concellos, onde os grupos do BNG fixemos bastantes alegacións, moitas delas non foron incluídas, e máis alá de cuestións puntuais que sí que é certo que melloran os estatutos antigos desde a nosa óptica, no cómputo xeral non deixa de ser un paso máis no baleirao de contido da Xunta da Mancomunidade, e como xa fixemos na Xunta da Mancomunidade, o noso voto vai ser en contra. ¿algún comentario más de alguno de los grupos? Bueno, en principio, como ben saben, isto primeiro o aproba a Mancomunidade e despois ten que ser ratificada por cada un dos concellos. Eu creo que onte o ratificou Nigrán, non sei exactamente a data de Gondomar, e nós o facemos hoxe, era Gondomar. Hoxe. Vale. Por eso nos parece importante porque se mellora o que son estatutos, pero especialmente o tema da mobilidade e aspecto do taxi, ¿no? Que é algo que estamos, eu creo que a maioría de acordo en que o taxi sea mancomunado porque va a dar un territorio máis amplio de actuación e se van a complementar entre as tres agrupacións que ahora mismo, ¿no? Por lo tanto, por eso creemos que é importante unha pena que o BNG, que pide máis servicios como mancomunidade, pois non este por esta labor. Procedemos á votación. Votos a favor. PP e Partido Socialista. En contra, o BNG. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto do orden do día. Si os parece, podíamos discutir os puntos 10 e 11 xuntos, aunque votemos depois individualmente, porque son dos modificacións de crédito, por temas diferentes, pero bueno, digo por ser máis áxiles. Les parece ben aos portavoces? Doña Ruth Álvarez, ten a palabra. Ben, pois temos que facer unha modificación de crédito no que entra un suplemento de crédito de 322.549 euros e un crédito extraordinario de 1.327.000, redondeando a cifra, por suposto, e despois un recoñecemento extrajudicial de 3.830 euros. Entón, leo o primeiro punto do orde do día que temos, o número 10, si vos parece. Elevamos ao Pleno, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente número 17/2026 de modificación de crédito mediante suplemento de crédito polo importe de 322.549,76 euros e un crédito extraordinario polo importe de 1.327.089,14 euros, o que implica unha modificación á alza no orzamento de gastos de 1.649.638,90, financiado co remanente líquido de tesourería para gastos xerais, derivado da liquidación do exercicio 2025. As aplicacións que deben suplementarse ou crearse no orzamento municipal para facer fronte aos referidos gastos son as que constan nos documentos que todos tendes. Segundo, ordear a publicación no BOP do presente acordo a efectos do cumprimento do trámite de exposición pública e no portal de transparencia de conformidade co sinalado no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, regulador das facendas locais. Votamos primeiro este, non? Si, no, primeiro, no. Falamos este, eu digo, leo o segundo. Os dous, sí, quedamos de falar dos dous e despois facer comentarios e logo votación independente. E o recoñecemento extrajudicial elevaríamos ao Pleno esta alcaldía en uso das facultades previstas
Para a resolución dos informes de reparo, debido que as facturas incluídas nesa relación refírese en moitos casos a gastos de naturaleza periódico que son necesarios para a prestación de servicios e a vista da antigüedade das mesmas, co gallo de poder pagar aos proveedores os servicios de suministracións prestados e pese o contido do informe de reparo, elevamos ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, resolver o reparo suspensivo recollido no informe de intervención número 2026 0026, emitido en data 15 de 7 de 2026, emitido de conformidade co artigo 216A e C do texto refundido da Facendas Locais por omisión no expediente dos requisitos ou trámites esenciais. Segundo, aprobar comprometer o gasto e recoñecer extrajudicialmente as obrigacións que se derivan das facturas incluídas na relación número 03 /RE/2026 por importe de 3.831 euros con 40 céntimos con cargo ás aplicacións orzamentarias do Orzamento 2026 sinaladas na Providencia da Alcaldía e a favor dos terceiros e polos conceptos e importes que se detallan na relación número 23 que figura no anexo a esta resolución. Terceiro, dar traslado deste acordo á Tesourería aos efectos de proceder ao pagamento desas facturas citadas a favor dos terceiros sinalados polo importe líquido de 3.831 euros e 40 céntimos. Don Carlos Gómez. Moitas gracias. Bueno, despois de ler o informe de intervención, onde fai referencia de que, máis alá de que se poda facer esta modificación orzamentaria, fai referencia que tamén habería que facer un plan económico financiero, que non se fai. Por lo tanto, gustaríamos saber o por que non se leva a cabo ese plan, por que non se redacta, bueno, gustaríamos saber non solamente os motivos técnicos, senón tamén os motivos políticos. Don Iago Pereira. Ben, máis alá de compartir a óptica do Partido Socialista, lóxicamente, e de, bueno, quedar amosado unha vez máis o que a señora Álvarez empezaba este mandato criticando de outros gobernos que siguen facendo, como xa lle advertimos que iba a acontecer, o noso voto vai a ser abstención en ambos puntos. Muy bien, algún comentario máis? Procedemos á votación de forma independente, como habíamos comentado. Sí, bueno, xa que non fan ningún tipo de comentario ao respecto, entendo que hoxe é máis traendo unha modificación orzamentaria como se trae, creo que de obrigado cumprimento era que estivera a interventora hoxe aquí para contestar esas preguntas, xa que vostedes non o van a facer. Aínda así, o Partido Socialista vaise a abster. Muy bien, procedemos entonces á votación. En primer lugar, do punto número 10, expediente 2851 do ano 26. Votos a favor? Abstencións? Abstencións, PSOE e BNG. E agora o punto número 12, expediente 3815 do... Perdón, o 3015 do 26, modificación de dereitos igual. Votos a favor? Abstencións? Igual, abstencións do Partido Socialista e BNG. Punto número 13, expediente 1487 do 26, símbolos e distincións honoríficas, medalla ao mérito... Perdón. Sí, 12. Expediente 3815 do ano 18, aprobación de aprobación de estudio de detalle Campo das Mareas. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Trátase da aprobación definitiva do estudio de detalle de o Campo das Mareas. Temos na conclusión do informe que se informa favorablemente o estudio de detalle por concordar a documentación achegada no documento refundido coa tramitación administrativa realizada sen incorporación de cambios ou alteracións a respecto do documento sometido a informes sectoriais, información pública e informe técnico e xurídicos polos servicios municipais. Polo que, a vista do exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación como órgano competente en virtude do establecido no artigo 22.2 da Lei de Réximen de Bases de locais previo dictame da Comisión Informativa do Pleno e a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar a seguinte alegación presentada por dona Begoña Pereira Otero e don Alberto Gros Isla polos motivos expresados no informe dos servizos técnicos
e do equipo redactor, motivos que se recollen no apartado 6º, letra F do informe de Secretaría transcrito no presente acordo. Segundo, aprobar definitivamente o estudio de detalle ED-03-E descrito nos antecedentes. Terceiro, publicar o acordo de aprobación definitiva no Diario Oficial de Galicia e o texto dos documentos que o integran, así como o índice de planos do estudio de detalle no Boletín Oficial da provincia. Cuarto, notificar o presente acordo aos propietarios e demais interesados directamente afectados polo estudio de detalle. Quinto, comunicar á Consellería competente en materia de urbanismo da aprobación do estudio de detalle, a vez que se lle dá traslado dun exemplar en soporte digital debidamente diligenciado co fin de ser inscrito no Rexistro de Plan Urbanístico de Galicia. Sexto, facultar á Alcaldía para suscribir e asinar toda clase de documentos e, en xeral, para todo o relacionado con este asunto. Moitas gracias. Ten a palabra don Carlos Gómez. Moitas gracias. Bueno, un tema que ven de xa dende fai moitísimos anos, que por fin, despois de adoptar a medida que se lle aconsellou a propiedade, os técnicos da propiedade xa no ano 22 por parte dos servizos técnicos municipais, aínda que chega este estudio de detalle con certa demora, bueno, creo que é unha boa noticia para todos e todas e esperamos, ademais, que isto non se alongue no tempo e desexar, bueno, que isto acabe da mellor maneira posible. Por lo tanto, o Partido Socialista vai votar a favor. Don Iago Pereira. Ben, como xa comentaba o portavoz do Partido Socialista, evidentemente, esta é unha patata quente que levamos comendo nos outros gobernos ou outras corporacións, mellor dito, dende fai, bueno, moitísimos anos, na que evidentemente nada temos culpa ningún dos que estamos hoxe aquí. Máis alá desa cuestión e entrar a valorar cuestións legislativas ou cuestións xudiciais que evidentemente sempre confrontan cas cuestións políticas, sociais e incluso humanitarias do encargado ou encargada de turno, neste caso os sucesivos alcaldes, entendemos que dentro do malo é unha, bueno, a menos mala das solucións. Tamén nos alegramos, por outro lado, como decía o Partido Socialista, que bueno, a comunidade pois dera este paso e máis alá de, bueno, de seguir ca típica frase feita de cando o mal está feito, bueno, pois hai que intentar que sexa o menos dañino posible, o sea, que neste caso que se axuste á legalidade. Nós, ante todo isto, como xa vimos facendo en outros momentos, vamos a absternos. Moi ben. Procedemos á votación. Votos a favor. Partido Socialista e PP. E abstencións. PNA. Siguiente punto do orden do día é o número 13, expediente de 1487 de 2026, en símbolos, distinciones honoríficas, concretamente a medalla do mérito do Camiño Portugués da Costa. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. A medalla ao mérito do Camiño Portugués da Costa é unha distinción honorífica de carácter anual recollida no Regulamento de Protocolo e Ceremonial do Concello de Baiona. Este galardón ten como obxectivo premiar a aquelas persoas físicas ou xurídicas que se teñan distinguido de xeito relevante na promoción, defensa e rehabilitación desta ruta xacobea, rendendo unha homenaxe permanente a quen permitiu recuperar e consolidar un itinerario histórico que hoxe é aceno de identidade e motor do desenvolvemento local. Nesta ocasión, os méritos da Xunta de Galicia para ser a primeira institución galardoada son incuestionables. Tras anos de investigación e reivindicación por parte de historiadores e entidades como a Asociación de Amigos dos Pazos e o Goberno Autonómico adoptou no ano 2016 a decisión clave de recoñecer oficialmente o Camiño Portugués pola costa como ruta xacobea, integrando na rede de camiños protegidos pola legislación patrimonial galega. Esta declaración supuxo o nacemento institucional dun percorrido que, aínda que afundía as súas raíces na historia, carecía ata entón do respaldo xurídico e administrativo necesario para a súa articulación. Dende aquel momento, a Administración Autonómica mantivo un compromiso continuado coa delimitación, posta en valor e mellora integral da ruta, sumando un investimento de máis de 5 millóns de euros. Estes fondos destináronse ao acondicionamento do trazado,
a conservación do patrimonio e a dotación de sinalización e infraestructuras de acollida ao seu paso por Baiona e por toda a liña litoral do sur de Pontevedra. Así mesmo, gracias ás continuas campañas de difusión internacional e á estreita coordinación cos concellos, a Xunta propiciou que o itinerario pasase dos 2.600 peregrinos registrados en 2016 a preto de 90.000 no ano 2025. Este crecemento permitiu á Real Vila de Baiona recuperar o seu protagonismo histórico como etapa xacobea, favorecendo a desestacionalización do turismo, dinamizando a economía local e garantindo a preservación da nosa memoria e a tradicional acollida hospitalaria que nos define dende hai séculos. Polo exposto, previo dictame e votación da Comisión de Honras e Distincións do Concello, que aprobou a concesión da distinción de medalla ao mérito de Camiño Portugués da Costa, a Xunta de Galicia traémolo hoxe ao Pleno. Moitas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias. Bueno, a verdade é que despois de escoitar o alcalde na entrega de medallas á cofradía a semana pasada, donde decía que, bueno, por adiantar a entrega do recoñecemento ás diferentes asociacións, que non era un acto político, que non era buscar, neste caso, ademais, bueno, pois, rédito de cara ás municipais e, ademais, vendo que non se poñía nin sequera colorado, pois, o meu entender, esta medalla, precisamente, honorífica, debería, por exemplo, como proposta de darlle a Xunta de Galicia, habría que, precisamente, darlle a Asociación Amigos dos Pazos. E tamén habría que recoñecerlle o traballo tamén a Asociación Amigos do Camiño, que foi realmente quen iniciou e traballou ao longo de todos estes anos pois que o Camiño Portugués pola Costa foi unha realidade. De feito, incluso a Xunta de Galicia ni sequera fixo o traballo de vir a marcar, digamos, todo o camiño portugués pola costa na que participaron as dúas asociacións antes mencionadas. Xa vou a falar tamén do seguinte punto, con todo respeto a unha persona que está falecida, e é verdade que formou parte da Asociación de Amigos dos Pazos, creo que o recoñecemento habría que facerlo a toda a asociación e non, neste caso, a unha persona en concreto. E máis alá de todo iso, sobre todo por respeto a esta persona que está falecida, o Partido Socialista vaise abster nos dous puntos. Don Iago Pereira. Ben, cando o protocolo de honras e distincións do Concello de Baiona indica, no, que se pode recoñecer o mérito ou dar unha medalla ou, bueno, ou que sea a titulación que se estime oportuna a entidades e asociacións, lóxicamente entendemos que darllo a unha entidade, nos guste ou non, que é política, porque a Xunta é unha entidade política, a máis de ser a representante de todas e todos os galegos, non deixa de ser eso, insisto, unha entidade política. Parécenos non adecuado dar un título honorífico a unha entidade administrativa. Bueno, vou a tratar tamén o segundo punto por o que fixo o Partido Socialista, tamén para axilizar o debate. En canto ao tema da persona, coincidimos co Partido Socialista no sentido de debería ser, posiblemente aquí sí, dar un recoñecimento á entidade da que formou parte e non á persona en sí. Entonces, con este argumentario, nos ao recoñecemento á Xunta vamos a votar en contra e á persona nos vamos a abster. Moi ben. Bueno, pois o que tiña que porse colorado, creo que era eu, según dice Carlos Gómez, vou explicar, non? O que dixen na entrega da medalla de ouro á cofradía era o que pasou na anterior legislatura e que levou a modificar precisamente esta forma de dar os reconocimentos. En ningún momento dixemos que as persoas ou entidades que foron reconocidas polo anterior goberno non tuvieran méritos.
o que era escandaloso, e por eso se agora se proíbe que nos últimos 6 meses, non nos últimos 6 meses, eles foron nos últimos 3 meses, deron 12 ou 14 reconocimentos a xente e entidades, que incluso foi tan apurado todo que non puderon entregar ningunha, que de feito os entregamos nós porque nós somos respetuosos, é dicir, o que decide un goberno, aunque non estuéramos de acordo como se fixo, o entregamos nós, pero eso que dixemos no momento da cofradía. Este está fora dese período, por lo tanto, creo que temos a entidade suficiente para levar os reconocimentos adiante, aprobalos como foi no caso, e vamos entregarnos, lóxicamente, fora de períodos electorais. Non sabemos cando o señor Pedro Sánchez va a convocar eleccións, pero nos, a intención dos municipales, o que son as eleccións municipales, van a quedar moi longo de todo eso. E o tema do Camiño Portugués da Costa, desgraciadamente, vostedes non conocen a historia de como foi isto. Eu, sí, tuve a sorte de conocer a xente de Amigos dos Pazos, al señor López Chaves, por exemplo, que foi moito máis que o presidente de Amigos dos Pazos, que foi o que en Europa conseguiu empezar a que se falara dos camiños portugueses en aquel momento de Santiago, que en aquela data, desde logo, non estaba reconocidos. Por que o entregamos este ano? Porque fai 10 anos, unha década, de que a Xunta de Galicia, evidentemente, con o traballo de moita xente, Amigos dos Pazos, historiadores, veciños, entidades, tamén este Concello e outros concellos, a Diputación, tuvo o tema fundamental, que pasar a facelo oficial. E ahora mesmo é o camiño que máis medra de todos os camiños de Santiago, é dicir, tiñamos unha base importante, pero foi a Xunta que reconoceu nun momento determinado. E o que queríamos homenaxear precisamente son esos 10 anos de camiño que están cambiando a nosa funcionamento e moito do que sempre levamos toda a vida reclamando, non? A desestacionalización do turismo. E, desde logo, o Camiño Portugués da Costa é un claro exemplo. Por iso, aquí son reconocimentos a Xunta de Galicia, porque sin ela facer este reconocimento oficial o Camiño non sería posible. E, segundo, o señor López Chaves, porque, ademais de presidente do Camiño, foi o que individualmente e personalmente discutiu, o levou a Europa e despois o levou a diferentes ámbitos. O ámbito portugués, que tamén está enraizado con isto que estamos falando hoxe, e, lóxicamente, as administracións de Pontevedra e da Xunta de Galicia en Santiago, para que fora un camiño oficial e hoxe un verdadeiro punto de interés para o Concello de Baiona. Si quere decir algo máis, don Carlos. Sí, bueno, máis alá de que isto é unha decisión política, igual que foi no seu momento, que, por certo, a Comisión de Honores fíxose, certo, a finales de mandato, pero se recorda que foron, non me acordo, se foron 11, 12, 13 expedientes de condecoración, empezou moitos meses atrás. Moitos meses atrás. Máis alá diso, insisto, vostede fixo unha valoración política da entrega deses recoñecementos e nós facemos a nosa. Sen quitarlle mérito a ninguén, entendo que, como moito, neste caso, a Xunta de Galicia merecería a medalla de bronce, porque é o terceiro actor en todo este procedemento. Por lo tanto, mantemos a nosa postura e a nosa crítica a esta maneira de facer as cousas. Don Iago Pereira, bueno, hoxe vamos a darlle a medalla de ouro á Xunta, si na próxima discutiremos se darlle a de bronce, pero polo momento vamos a darlle a de ouro. Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Falamos do punto 13 en principio, que é a Xunta de Galicia. Votos a favor. Abstencións. O Partido Socialista en contra. O NG. E o punto 14 é para a persona de don Juan Manuel López Chaves Menéndez. Votos a favor. Abstencións. Perfecto. Moitas gracias. Pois nada máis. Moi bons días.